Temos unha explotación no concello de Vilalba, en concreto na parroquia de Santa Valla, e temos unha explotación, bueno, pois, asociativa. Fixemos unha SAT hai 11 anos e medio, con outra parella, e xunto co meu compañeiro tamén, bueno, pois, un pouquiño, pois, para intentar, xa non sei se máis, chegar a ter un pouquiño do que se fala tanto de calidade de vida, pero aparte tamén, bueno, pois, para termos tempo, bueno, pois, para cousas como é, bueno, pois, a formación. Esta sociedade, a verdad é que sí que nos dá pé este modo de vida a que un pouquiño, bueno, pois, estexamos de alguna maneira liberado dentro do que é o traballo do día a día. Nosotros, Galiza, con ser, non sei nestes momentos, pero si éramos nalgúns tempos a 9ª rexión de Europa en produción de leite, somos, aínda a día de hoxe, a comunidade con máis produción de leite de todo o Estado, e aínda así seguimos a sufrir os prezos máis baixos, ou case os máis baixos de Europa, case os máis baixos de Europa, pero sí asiduamente os máis baixos do Estado español. O prezo medio en Europa sí que chegaba a pretiño dos 37 céntimos. Aquí nin siquiera chegábamos aos 30 céntimos. Quero dicir, a última publicación que tiñamos do Observatorio de Prezos aquí galego, penso que o último que se fixo, ademais, foi no mes de setembro, tiñamos 29,8, se non recordo mal. Pero poido dicirvos que falando aínda, a día de hoxe estamos en novembro, con algún produtor está cobrando o prezo do leite a 22 e 24 céntimos. Esa é unha realidade. Esa é unha realidade. Eu digo por mí mesma e falando con máis produtores que aquí a implicación política non hai. Non sei se apostan, cando sai a nosa conselleira dicindo que aposta por un medio rural vivo, eu creo que a aposta sigue sendo porque desaparezca o noso rural, porque senón non entendemos como isto pode pasar asiduamente. Primeiro xa naceu un contrato donde nós, como organización agraria, xa no seu momento non asinamos porque xa non víamos ese contrato como unha ferramenta válida para o noso sector, porque en ningún momento se falaba equitativamente, por decir que estábamos no mismo punto de partida en canto á industria e nós. Por que decimos isto? Porque en ningún momento se nos falaba de un prezo base, de un prezo estándar. Como se pode ter esta ferramenta? Porque sempre nos falan do da lei de competencias. A ferramenta podíamola poñer a andar en canto a un prezo de partida, bueno, pues tendo en conta os custos de produción. E esa xa sería unha ferramenta para, cando menos, darlle un prezo de partida que non estivese por debaixo deses custos de produción. Despois do fin de cuotas, xuntamente tamén, eu creo que tamén aposta, os nosos políticos deciden que a ferramenta que estábamos usando, como era as organizacións agrarias directamente nunha mesa de negociación onde estiveran implicados as industrias, a propia administración e nós como sector, eso se bota abaixo e poñen a funcionar ou queren ou apostan por unhas organizacións de produtores, que, como podemos ver nos últimos anos, non sabemos nin siquiera se funcionan a que niveles, porque dende logo ao sector non chegaron, ao sector non chegaron. Nosotros sempre defendimos un control da produción que tivera que ver cas persoas que directamente vivimos deste sector. Para que este sector
tivese viabilidade, puidese defenderse, puidese vivir directamente del, bueno, pois este control da produción teria que ir xustamente enfocado aí, ás persoas que realmente vivimos deste traballo, que realmente desenvolvemos, ás persoas que estamos en activo, detrás de cada explotación, detrás de cada proxecto. Outra das ferramentas para poder así dalo e poder facer viable que fora enfocado á terra tamén. Persoas traballando detrás desa explotación con viabilidade e con unha ferramenta moi válida tamén para poder facelo que fose a base territorial. Outra das ferramentas das que nós como sector aquí en Galiza pois justamente carecemos. Carecemos por unha razón, bueno, eu creo que é máis que palpable, que é unha ordenación do territorio, para que eso se dé. E así, bueno, pois nos atopamos con unha desestruturación total do que é do sector porque nos faltan as ferramentas básicas. Somos a única ferramenta válida para poder cambiar de todo isto que vos falei antes. Nós, como persoas, se queremos, podemos, só temos que facer, vivilo día a día, loitalo con ganas, e sí que se pode. De verdade que se queremos, sí que podemos. Ánimo, compañeiras e compañeiros, temos que estar aí, temos que darlle a volta a isto, temos que volver a facer que este rural, este noso sector, teña vida e teña cabida con ilusión. E nós, como persoas, somos os únicos que podemos cambiar isto. Ánimo e pa diante.